de 70 kilos. Eu tiña un paxariño, un día marchou cun par de amigos e xa non volveu máis. Cargoume de fillos. Eu tiña un paxariño, non sei onde foi o meu gorrión. O único que sei é un rumor. Dinche por alá que o viron pasar, agarrado el dunha canaria. Pío, pío, paxariño, pío, pío, paxariño. El sempre dixía golondrina, Dios que che botou. Fun unha parrilla, si unha parviña. Eu que os afín dun jaramillo que se lle enganchou no juego divino. Eu tiña un paxariño, non sei onde foi o meu gorrión. O único que sei é un rumor. Dinche por alá que o viron pasar, agarrado el dunha canaria. Pío, pío, paxariño, pío, pío, paxariño. Non sei onde foi o meu gorrión. O único que sei é un rumor. Dinche por alá que o viron pasar, agarrado el dunha canaria. Pío, pío, paxariño, pío, pío, paxariño. Non sei onde foi o meu gorrión. O único que sei é un rumor. Dinche por alá que o viron pasar, agarrado el dunha canaria. Pío, pío, paxariño, pío, pío, paxariño. Non me fodas no camiño, que non son unha cadela. Lévalo cara
Teño chumbano na hucha, pano de todas las cores. Ay, la la la, la la la. Teño chumbano na hucha, pano de todas las cores. Ay, la la la. Te quiero, prenda mía. Te quiero, prenda. Moi boas a todos. Eu son Mos. E hoxe imos xogar un chisco, un anaco a Bulón. Que de feito Bulón hoxe non lle cambiei xa nin o título. Apañado. Que tal, Fedello? Como vai o día? Aí. Que lle quito o son o móvil. E non terá frío fulano, Vale. Por aquí non había nada nin nada, non? Joder. Comezamos ben. Vai ser un pouco chisco. Vai que non un pouco as boas noticias maña e venres. Boas, Farón. Pois sí, mañá por fin é venres porque hoxe tiven chollo, pero para aburrir. E na que bueno, o sábado tamén teño, así que... Au. Tacra. Tiki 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 tiki. Tiki tiki tiki. Supoño que se escoite todo iso ben, non? Vamos a explorar ben, porque non quero que me pase como onte e perder media hora despois buscando un carallo dunha bandeira. Todo bien, todo correcto y yo que me alegro. Bueno. Vale. Vaya. Taca, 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 taca. Y sí. Pero entón é por aquí. Eu só estaba chirando, é por aquí. Cabrón. A ver. Anda, ¿hay por aquí? Fora. Ah, era isto que estaba buscando. Estaba diciendo, a mí me que había por aquí un recuncho gamer que non revisara. Mira, xa me saltaba unha. Cando vai haber puchelería con pleno? Xa houbo por atrás, non? O Alfrade.
¡Hostias! Para unha canción boa que tengo canto do loco, home. O seguinte que hai que facer é que a xente que este teña a cam en blanco e negro e o que falta que teña foto en cor. Menuda hostia. Pa ti. Pues no era mala idea. É cando tive que unha mala idea. Joder, pois facer este recuncho só para esta merda xa me contarás. Estiven revisando. Quedan en total 4 fases, contando con esta. É dicir, esta 3 máis. Eu creo que entre mañá e o luns xa debería estar. Como carallo morches ti aquí? Tacata. Hostias. Eu pensei que non me mirou, sí que me mirou, sí. Penso que o fulano fixo o mesmo que fixen eu. Que me sacas 15 niveles? Non hai problema, hombre. Non hai problema. Saco cheva putiasos. Tacata. Por que estou tan descadrado? Pois é unha moi boa pregunta. E unha maravillosa pregunta. Así mellor, ¿no? Uy. Vale, a cousa agora é por aí ou por aquí. Tacata. Mochato. Uy. Un momento. Wascat. Ay, aquí está el mando.
Que nesta casa pequecha mete un pequeno ladrido, sabe outro como unha puta fiera. Mirad que pasou. Hai que estar atentos. Hai que estar atentos. O carallo das bandeirolas. Au. Pesados huevos. É moi perto, guardián, sí. Ahora anda vueltas pola casa realmente. was caught in the crossfire of World War II. The house was destroyed, our parents killed, and I could do nothing except cry. A ver. He kept pushing me to keep hope. We supported each other and just about managed to stay alive. Then my master found us and took us to Mount Tianzhushan. Seré o puto arqueiro legendario, ¿no? Vale, aí hai algo. Tiki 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 tiki. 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 Falta Puskis para aquí, para que nos comente por qué carallo aquí anogaron a cidade. Vale. Hostia, aí enfrente hai outra. Bueno, aí enfrente o mellor hai que dar unha volta que flipas para poder chegar, pero bueno. Para ti. Estará papando un kebab. Pues no era malo un kebab, ¿eh? Estará preparando fígado. Co Celta o domingo xoga moi cedo e non lle van a dar as horas para facer a previa. Uy. O que non sei se nesas animacións poden facer que me caia auga ou non. Vale, aí hai outro. Morreu como viviu. Non me digas que a paraba caeu, fixo algo. Pero estos de repente porque teñen un nivel tan alto. Corta todas as bandeiras. Vou me lembrando cando podo. Eu teño unha hamburguesa da Linda, creo que sai en Vigo. Soame que me morro. Leyenda creo que me soa. Penso que sí. Que me soa ese sitio. Eu ainda non sei. De feito, teño bastante fame. Desta de combate. Teño que ir ata aí.
Aí teño que ir. Que non entendo... mira, este non o collera. Copa da cordialidade. Uf. Para esta que se fai que me caia. Non entendo por que hai de nivel 17 aí. Ya, para ti. Que entrega pola causa, que atafan, pois sí. Aquí facendo directo para vos sen cear sequera. Pero non me achego aí. Que xa sei como voy a acabar a cousa. Vale. Queresme dicir que por aquí non vai haber ningunha bandeiriña nin nada así? En serio? Eso foi o que matei antes. Non pode ser. Dice, non pode ser que me fagan collero. Allí. Que me fagan coller este desvío que flipas. Para nada. Pois sí, fanme coller este desvío que flipas para nada. Sí, hay a dos enemigos, es maravilloso. Llévame de estos beizos. O sea, Dranciño se lo que le caos. Fíxome só a dar sus 3 e despois o cabrón casi non pasaba polos directos. Uf, colega. Por aquí ten que haber unha bandeirola. Canta xente en borrería aquí. Así despois nacen as lendas de nesa esquina morreado. Por aquí había un fulano, ¿no? Que me miré antes. Origui. Vale, aí hai unha merdiña desas. Bien, de aquí non lle dou, no. No. Y estásme molestando un pouco. Tacata, tacata. Tacata, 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 tacata. Tres de 7, un de 5. Estoume saltando merdas, pero seguro. Non pode ser tanta diferenza.
Como carallo chego ata aí? Que vou ter que baixar o nivel da auga de un xeito ou... Porque de feito... Isto mellor despois, claro, para cando baixa a auga. Realmente o que teria que facer sería subir de nivel. Pero non quero porque encho outra vez todo isto de inimigos. Parecemos coitar a Rula rosnar, pero está aquí o meu carón. Bora. Vale, a ver. Isto despois é o típico que teño aquí unha morte macaca. Por aquí foi por onde cheguei antes. Efectivamente. O xogo terá cosas malas, pero polo menos non é repetitivo. Van cambiando as cosas dos escenarios as novas dos axudantes. Os novos non sempre, que con esta levo non sei cantas misións xa. Imagino que a misión é por aí. Pero que xeito de recibir. A ver que xino como se fai. Que ben quedei. Vale, e por aquí foi por onde vin antes. Como carallo se chegará ata aí? Pola auga non. Se me tira auga morro. É dicir, ten que haber un xeito de baixar o nivel ou facer algo así. Isto me lembra que había un parecido ao principio, non sei se mellor quedaría ali unha bandeiriña. Vale. Agardo que non me quedará nada, porque antes xa que a media hora dando voltas tive máis que suficiente. Por aquí debería haber unha bandeira. What kind of statue was this? Aí está. Pero non ia ser tan sinxelo, non? Veña, sube. Bueno, pois baixo eu. That took me completely by surprise. Estaba vendo que ia caer eu. Just how weak had that floor gotten to
Para ti. My brother's habit, when something troubled him, was to turn his back. He's no different now from when he was a child. So, I don't understand why. What led him down this path? I can't deny what he's Porque done. te es un irmán que un cabrón. Como dixo Herdeiros da Cruz. But that's not the Lubu I knew. Teu irmán é un cabrón. I need to find out what happened, what changed him. My brother was extremely serious about his training in martial arts and wizardry spells. And all because he wanted to protect me. You are my responsibility, Holmesy. His mother always O said. sea, que todo isto pola túa culpa. And it was true. He always looked after me. This time, though, it's I that must become the protector. It's Esto aquí é un Buda, ¿no? unavoidable that Cao Cao's forces will try to kill him. But if I can get him to stay Pero on queres top, calar un rato, raparija. will you lend me your aid? Nada, tío, I teu. have no one else to rely on. Que sí. Au. Vale. Imagino que por aquí chegamos ao mesmo sitio, ¿no? Como morres agora, lías. Xa subo agora de nivel. Eu penso que só podo subir un, ¿no? Pois sí. Pero de todos os xeitos, iso xa é algo... Non hai por aquí para facer un atallo ou algo así? Pareceme raro. Iso xa é algo que di moito. É dicir, que eu poida pasar das fogueiras como pasei así, en plan de, bueno, xa subirei de nivel na seguinte. É dicir, non Dark Souls, en canto podía de subir de nivel, subía de nivel. Non andaba en plan de, bueno, non descanso aquí porque senón despois que me renazan todos é un coñazo. Ah, vale, agora veis a auga. Está forte, tipo. People had lived here until just recently. And Ui. just empty Fallei. The flooding tactics really were devastating. Vale, en principio, agora por aquí. ¿Y dónde deberían estar todas las bandeirolas y todas as merdas esas? Que pastilla aquí? Que araña subacótica agora ou que? Yo estou escoitando por aí arriba. A ver. Vale. Bandeirola. Bandeirola que chego baixando por aquí. Dous de 5. Que carallo haberá aquí? Teño curiosidade ahora.
Que o croco... Ah, mira onde está aquí. Pois nin idea. Ah, claro, joder. Me. ¡Vamos! Don't get careless. ¡Cúrate! Ahí. Vale. Ese bicho impresionoume a primeira vez que o vin. Sí, é dicir, a primeira vez que o ves ou a primeira vez que miras o mono ou tal, sí que dis hostias. Pero despois en plan de, sabes? A ver, toda esta merda que quedou debaixo da auga non creo que este moi apta para o consumo. Realmente. Bandeirolas, bandeirolas. Onde pode haber bandeiras? Bandeirolas, bandeirolas. Da igual onde te me metas. Surprise, motherfucker. ¡Verdad! ¡Ey! ¡Ey! Sí, aparte iso. Por exemplo, nos Dark Souls hai enemigos que se repiten, pero repítense máis ben como por áreas. Aquí da igual que leves unha hora que leves 20, pero os enemigos máis ou menos sempre son os mesmos. Chupito. Isto é unha vea de dragón. Pois non, puta merda de aceiro. Por aquí non había... Que onde carallo estaba... a bandeirola... aquela que miraba unha auga? Ui. A ver. Máis aceiro. Vale. Oligui. Vale. Aquí hai unha bandeirola.
Isto é o que vos dicía eu. É dicir, este ouro buraco aquel que vos dicía eu, isto será para cando vais o nivel da auga. Vale, pandeirolas 3 de 5. E das grandes 5 de 7. Non vamos tan mal. Ah, mira, iso casi mo salto. A ver, ui. Inventario. Hostia, que teño dúas. Veña, continuamos. Saber cantas merdas destas deixei por atrás, vale. Por non fixarme. Vale. Era por aquí. Eu cheguei por aquí e agora é por aquí, porque por aquí non hai nada, non? Un cofreciño. Un cofreciño. A armadura de vanguardia valerosa. Isto é interesante, güey, broza. No. Este é o mesmo. No. É dicir, de momento non hai ningunha que mellore a que teño eu. Pois nada. Moi boas, Adranciño. Cadeliños, cadeliños. E por aquí onde está outro bandeirola? ¡Hostias! Susto me meteu. Cabrón. Esa está. Vale. 5 de 7, 4 de 5. Disculpe, señor. ¿Sabe vostede onde hai máis bandeirolas? Bella. A endocrinar. E isto antes por que non o collín? Por que non collen isto antes? Por lo menos porque non podía. Pode ser. Que che debo Monster. Ah, non falas comigo. Porque andaban falando de min sen estar presente. Precisamente por iso. Se dixen o do bote de puntos. Que de bote de puntos? Hai un bote de puntos? Hai un bote de puntos, Adrián. Non hai por aquí? Pois debe ser que non.
Faltanme dúas bandeiras e... No, unha bandeira. No. Dúas bandeiras e unha bandeirola. Menuda hostia, colega. A ver. Joder. Debe ser por causa do cambio de rasante ou algo que non daba un puto parry. Por aquí xa fun, ¿no? Sí. E por aí no. Por aquí sí. Pero por aquí no. Oh, sí. Bueno, hombre. Hostia, matóme. E ahora como carallo chego onde está iso? Que había outro camiño por... Ah, había outro camiño por aquí. Ah, non. Por aquí foi por onde baixei. Joder. Que mirei un glitch e pareceume que era unha bandeirola. Fora. Cagada. Por aquí. É dicir, si eu si teño que ir por arriba. Pareceme raro. Ta. Podendo gastar 30.000 puntos en plus, vou gastar nos... Ah, que hai o desafío de Animal Crossing. Ah. Para que Adrián xogue Animal Crossing. Anda, mira. Eu antes pasei por aquí, non o mirei.
Imagino que agora a cousa é por aí. Claro, antes non o mirei porque antes non fun por aquí. Antes chimpei por outro sitio despois. No carallo se chega onde estaba eu antes. É por aquí, pero polo outro lado. Vale, por aquí non é. Por aquí non hai unha porta nin nada así, non? E por aquí non se pode pasar de ninguna maneira. Planteseille a Adrián dos escenarios en Macross en Opte Web. A mí non quero dicir nada, pero... Como as chicas poniendo a C, cada vez que poso a C, eu o que leo é Assassin's Creed. Merda. A ver, eu o único que quero é chegar onde está o carallo do crocodilo e reventalo a putiasos. Non é tanto pedir. Chegaron no cocodrilo, reventalo a putiasos. Crocodilo, putiasos. Por aquí tampouco vais a ir. Por aquí sí que vais a ir. O crocodilo está aí ao lado. Non me deixan ir. Ah, espera. Claro, claro, claro. Será porque teño que chegar... Isto é un coñazo. Los huevos metedes todos. Vale.
Ahí está, puto crocodilo dos huevos. Hostia, pois non é ese. Crocodilo este de aquí. Por fin, joder. Vale, tanta vuelta que din para coller o puto bicho este. Dime, polo menos, que hai algo interesante por aquí. O interesante que hai é outro crocodilo. Non hai unha bandeiriña nin nada. Te me deixas tuneado de novo. E volvemos a liala. Pero ti que vas aquí a facer spam ou que? Iso hai que pagalo, Iso pagase aparte. Tens que mandar un correo a... business @galizangamer.com. Perdón, .gal. E aí xa falamos das cousas de cobrar. Vale, veña ahora. Por aquí se pasei antes, ¿no? E que estou vendo que me vou deixar outra vez unha puta bandeira atrás. E de acordo, quédame unha e unha. O mellor teño sorte todo. Pero vou me deixar unha puta bandeira atrás. Eu vou ter que percorrer outra vez todo isto. Se queredes unha foto comigo que vou a Sina, é para que quero iso. Eu quero polo menos NFTs. E agora que o fulano de mundo cripto tivo que pechar, pois hai un valero de mercado aí. Vale, por aquí non hai nada. ¿En serio por aquí non hai nada de nada? Co que deseñou aquí os niveis, gustaría meter unha conversa. Vale, que che pasou? Quen te fixo dano? That probably means my brother is close. Bueno, hombre, si isto está defendidísimo, me madriña. Non collo un alma aquí. I want to become
strong like you and my brother. Ta, ta, ta. Non quería facer iso. Verdad. Non quería facer iso. Uf. A ver. Aí dentro está a bandeira grande. E a bandeira... A ver, navegador discreto. Chengong. Bandeira pequecha, onde carallo pode estar? A ti. Xa me podes dicir, señor Chengong, onde carallo está a bandeira chica? Por aí non ten pinta de estar. Tiki. Breve. Faltame unha bandeira. Faltame unha bandeira. Pois eu teño sorte de estar preto de aí do castelo. Non vou matar a este, xa que estou. A ti. Taca, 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 taca. A ver. Y ahora está por aquí. Por el otro lado.
Ah, xa está. Pois... Está por aquí. Por un momento fue un feliz. ¡Ahí está! Uy. Vale. Despois disto que vou xogar. O mellor xogo do The Last of Us. Subimos de nivel. Non, que xogo en Play 5. Pois mira, agora... Vou gastar todo o que teño. Ah, mira, deronme un logro por chegar ao nivel 80. Vale, o que vou facer tamén... Agora vou perder aí 20.000 como nada. Vou ir... Aquí a Conoja. O Life of Pi. En agosto, por aí saía. Este me sobreino. Non sei se saía por aí para agosto. Este tamén vou xogar. Tiki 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 tiki. I could use some more sleep. Vale. Maybe I'm overworking. Bueno. Mellorei só un chisco. Algo é algo. Pois veña, en principio agora xogaches vampiro. Non, de feito, cando saiu é o xogo que se... Típico xogo que di, joder, este xogo tiña ganas de xogalo. Parecía que podía estar ben a idea e tal, pero realmente nunca xoguei. Penso que o teño codera en algún sitio, pero non sei. Secret path? Might this take us to him? Peña, vamos contra Lubu, a ver cantas veces me vai matar. Deron na Epic. Me penso que sei que iso, que teño por alguna parte, pero nunca xoguei. You stand against impossible hardship. So then why not use the elixir? Pero isto non ten historia. Waiting for this moment. Hostias. The blight of the elixir. It all ends here. And now Ah, que agora Lubu é bo.
No, o Lubu agora é malo. Vai matar ela. Adiós. Se me costou vencer o Lubu normal. You thorns in my side. Be useful and destroy each other. Hostia, o Agumon este. Oliwi. Uf. A ver, Centauro. Chupito. Kata. Aquí. I'm not done yet. Sale de ahí. Eres un pouco useless, rapareja. Gustaba a música. Non sei por que me lembra Final Fantasy. Uf. Por un momento pensei que non ia tan mal, pero... With you here, there's nothing to worry about. Looks like you're in danger. I'll take over. Pero, bebe, cabrón. Cando botamos un Among Us. Fai tempo que non usamos un Among Us. Feito. Bella. Para que quero eu xogar Asen. Moi pronto. Hostia, que outra morreu xa.
Thanks. I won't make the same mistake again. Looks like you're in danger. I'll take over. I'm not done yet. Teña que conseguir facerlle ben os parries cando salta esas cousas. I don't think I can go on. I'm falling back. A esto. Vamos. Struggling, tampouco teño intención de xogar a Struggling. Hostias, cabrón. Pensei que non a devolvía. Uf. Mamá niña querida, como me está poniendo. I'll need to be careful on this mission. ¿Cómo me está poniendo? A ver. This is bad. Thanks. I won't make the same mistake again. Acabo de recibir 2 hostias por axudarche. Always so kind. Pero a ver. I'm not done yet. Que xeito de malgastar vida aí. With you here, I guess there's nothing to worry about. Take over.
Agora se tedes un bote máis xusto podedes elixir. A ver. Vale. Para ti. Estaba mirando pa tipa e non me fixei nel. There's nothing to worry about. Cabrón. Ay. Ese ataque que fai pegado Chan non estou sendo capaz de collerlo nunca. Maravilla. Vale. Prefiero cando non é de lume.
A ver. Vaite para lá. Deixa. Respeta. Vamos a respetar os espacios persoais de cada uno. ¡Vamos! No, no me salió muy bien a eso, ¿no? No, no. Atácame, pero del 11, entiendo. Iso non é el 11. Iso é todo o contrario al 11. Bueno, polo menos saqueille un chisquiño máis. Como que o tres cancelado? Despois de que Ubisoft dixera nós non vamos cancelaron ou que? ¡No! Puto lume de merda. Acaban de anunciarlo, vai unha hora, joder. E iso que collera unha empresa nova para facelo e tal. A empresa, de feito, a empresa dona de Eurogamer, a empresa matriz, contratarana para poder facelo e todo iso. Non, a mí gustaba a mí o E3, realmente. Gustaba un rollo iso do escenario, a conferencia, a reacción do público, todo iso. Los eventos online como que son un pouco máis descafeinados. ¡Gándeme! Y es que pensé que aquí para palmar, o sea.
Estás diciendo un puto centauro. ¿De qué pasó? Pues... cúmulo de malas decisiones, parece. ¡Bebe! Thanks. I won't make the same mistake again. Vale. I don't think I can go. I'm falling back. Joder. No necesito disparar ese puto ataque. Lobudos huevos. I'll need to be careful on this mission. También para esta misión tener un acompañante más useless que podría haber. Pero... Vale. La pareja está bien borrarse. This is bad. I'm sorry. Hostia. Thanks. Non sei moi ben como, pero fíxenlle para ese ataque. Isto é o... Joder, o final de Ocarina. Esta vai morrer.
Vale. Acuse que non me colla. Porque se me colle en cerca, revéntame. ¿Y con esto está? ¡Vamos! ¿Dónde está Useless? I knew immediately that I had to destroy Yuji after finding out this chaos was his doing. A Taoist spreading a vile elixir and controlling demons has no right to tread this land. Vale, pues se vencen a Lubu. Who made me who I am, Joder. or my one and only flesh and blood to get caught up in this madness. Pues no me va a dar That is why Antón para I left rematarlo my mañana, village and pledged a false allegiance to Dongzhuo to infiltrate their forces. I hope to track Yuji's actions. I swallowed my pride and did their Al bidding. final Lubu era bo. I brought the elixir to Meiwu Fort and was able to prevent it from spreading among the lords. Yet, I was still unable to pin down Yuji. So, in my desperation, I risked everything. I stole the elixir. I figured if I sat on it without using it myself, he would eventually show his face. And it worked. But I came one step short. You bested me. Perhaps you can take Yuji down. The responsibility of bringing an end to the spread of demonic chi is in your hands now. Quedan 3 fases. 3 phases. Pero imagino que a pelesa final se me ocupará unha inteira. Supoño, vamos. Que se me ocupará un día inteiro. Mínimo. Voy. Otro. Lubu. Go hunt Yuji down. But beware of Yuan-Shao too. And keep my sister safe. Ah, pensé que estaba hablando con ela. Brother! How strong you've become, Hongjing. Morreu. E agora o cabalo para colocado. General Liu was determined to not let you get involved. He fought a long, hard, and lonely fight. Pobre Lubu. Morreu.
Ah, no, non está cargando. Bueno, supoño que sí, está a pantalla en negro. It seems not only Shu province, but many of our other cities have fallen to Yuan Shao as well. And I don't know where my brothers are. General Guan. If you have no objections, how about staying with Minister Cao for the time being? It will not be easy for you to search for General Liu until these enemy forces are defeated. ¿Quién es Liu? ¿O taoísta? Sigo sin enterarme dos. Estoy rematando el juego, sigo sin enterarme dos nomes. I could see General Yuan's star falling. And 3 new stars have risen up. What might this portend? Ni idea. Fixe un xuramento con Lu Bu. ¿Qué hora hai? Son as 12 menos 10. Es que se fose unha misión pequena, pois ainda podía tentar facerlo. Pero non sei que me dá... Que me xuran a misión das longas. Agora sí que está cargando. Se vos fixades na parte inferior dereita, vedes aí unha cousiña dando vueltas. Yuan Shao suddenly heads south toward Cao Cao's territory and steals the elixir that Lu Bu had been safeguarding. Yuan Shao now commanded an army of demons, striking fear into the hearts of many, and allowing him to secure footholds across the land. With tiredness and fear spreading among his men, Cao Cao faced Cao Cao. crushing odds, but his star burned yet brightly. He roused his loyal army and went out on an all-or-nothing attack. Supoño que... Supoño que será un juego de orcas cinemáticas. Más cinemáticas agora que en todo o xogo. Ah, se foi o que papou o ollo. Yuan Shao's forces have taken the Yongjin fort. Our vanguard heading for Baima has been taken out by the enemy generals Yan Liang and Wen Chou. You have treated me with such kindness. Allow me to return the favor, Minister Cao. I shall bring you the enemy commander's head. Vas a morrer. Fortísimo. How many men will you need? A este pringao I solo. will need just one. Yuan Shao's forces are strong. Be careful. So, milady, what did the stars tell you now? É de día. We shall only know when this battle is through, my lord. Pues menuda merda Menuda merda de viña, ¿no? There's one primary strategic point on the river crossing here in Baima. The one who takes it can prevent enemy reinforcements. Exactly. Cao Cao will do everything in his power to cover his losses. However, our goals are different. We must find the Taoists who killed our father. Cao Cao's army has reached Baima. I want Shao Aman's head now. Yes, my lord. We will do whatever it takes. Do you hear me? Let none say we lack forces anymore! Isto é para decirnos este malo maloso. Por se acaso non nos quedará claro algo,
E per dicirnos, este é malo maloso. Un 704. Without my sworn brothers by my side now, it is but you I can entrust my life with. Let us depart. Vale, vamos. Tucu, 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 tucu. If my brother were to die, there would be nothing left for me but to follow him into the abyss. But I can sense it in my heart. Brother still lives. Ida too. I know I shall be reunited with them once more. Estás en una zona de guerra ahí, zapateado. Tiki, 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 tiki. Realmente os logros non me valen de moito. Me cierto. Imagino que se non tese un equipo tal, pois ainda bueno, pero eu que teño xa un equipo máis ou menos que me gusta. Ainda hai por aquí outro fulano máis. Changui. Isto ten pinta de ser un becho. Changui. Por aquí haberá unha bandeirola. Hostia. Joder, que esto me dices, colega, non corras hacia min así. A ver. Uy, fallé. Ahí. Por aquí non hai unha bandeirola nen hai nada. Pois... Bueno, de merda, ¿no? Cierto. ¿Para qué me vale todo el camino ese? Vale. There might be something around here. Vale. No me interesa combatir contra o tigre a vez. Tienen teimutes, safa huevo. Aquí.
Vale. Vale. Queda este por aquí. Uy. Joder. Vale, e agora o tocho. Ten dúas espadas, así que... rápido. Ta, ta. 2 de 7, 0 de 4. Another stepping stone on our path to victory. Pasa que se son 7... ou puxeron as 7 moi seguidas. O mellor este nivel é un pouco longo, eh. Tacata. Tacata. Vale. Coiro de rango 9 e aceiro de rango 9. En breves poderéis a mellorar a arma e o outro. Oli. For victory can often lead to defeat. Step back. I shall handle this. Ah, pero que lle queda pouco. Ben, xa despertamos outro. Yo, pa ti. Pero... veo cosas de xogo que non entendo todavía. Pesado dos huevos. Vale. Y aquí había un fulano, ¿no? Vale, vamos para arriba. Eu tería que comezar xa a topar bandeirolas. O camiño por aí. Aí é unha bandeirola.
Realmente nunca utilizo... Uy, este no, este. Podría utilizarlo alguna vez. Vale. Por aquí non hai nada máis. Aquí a bandeirola que xa collín. Vale, por aquí non hai nada máis, Case morro dun xeito bastante estúpido. Sí, puedo caer, ¿no? Iso é unha bandeira normal. Por aquí non puedo ir, ¿no? Tenía que intentarlo. Ahí hay un tigre maravilloso. ¡Hostia! Venga, ataca. Ay, joder. Vale. O sea, a ti, atacar a ti. Lo que lle faltaba este mapa, o sea, este xogo. Se esas cousas non se miraban un carallo, agora con néboa. A ver. Vale. ¿Esto aquí es un atallo? ¡Hostia! Sí, ¿no? Es un atallo. Maravilloso atallo. Si hai cousas aí arriba, é que aí arriba poderse subir por aquí, supoño. Que hostia iso. Vale, ahí está o bicho ese. Pero entón...
camiño realmente por aquí ou que onda? A ti. Me cago en Dios. Pensei que me perseguirá o bruxo. Aí está. Aí hai unha bandeirola. Vou coller esa bandeirola. Collo esa bandeirola e esa vamos deixar por aquí. Porque isto... O ser todo con néboa, todo isto. Se gañei algún boss, sí. Matei a Lu Bu. Que ao final Lu Bu era bo, Seika. E agora estou nun sitio onde hai moita néboa. Entón, vou non deixar para mañá porque hai demasiada néboa de Noso Señor. Vou coller unha bandeirola que hai por aí para que non se me esqueza. Esa o deixamos por aquí. Aquí hai outra bandeirola, maravilloso. Tá. E en principio este nivel non parece moi grande, pero como hai néboa por todas partes, exploralo vai ser un dolor de huevos. A bandeirola está aí. Dame a mí que non vou poder coller. Vale. Dame a min que non vou poder collela. A ver, se lle facemos así... Ah, que tamén é dos malos. Fora. Se non me trabuco, agora cando colle a bandeirola... Cúrome, non? Vale, quédame unha bandeirola pequena e 5 das grandes. Vale, iso é unha das grandes. É dicir que o camiño en principio ten pinta de que por aquí. Estes dixeron, vamos facer un mapa de merda pequeno de todo,
para que a xente non se nos queixe, vamos a puñar con néboa, para que parezca máis grande do que é. A ver, que? Podes ou non podes co outro? Vale. Coñazo de becho. Que cayó. Vale. Vale. A cousa que xa din tantas voltas. Xa din tantas voltas que xa non sei cal é o camiño bo e o camiño malo. A ver. Vale, esa é a merdiña pola que baixei. Pero por aquí... Es decir, eso foi porque me fon eu a explorar porque son así, pero en principio... ¡Uy, va! Fallei. Taca, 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 taca. Taca, taca, taca. Vale, fuera. A prize worth far more than its weight in gold. Aquí non hai nada. É dicir, que sen querer, outra vez, está vindo polo bo camiño. Porque eu fun por aquí. Sí, eu fun por aquí. Fun por aquí. Vale. Despois soben por aquí.
A ver, por aquí hay algo... ¿Por aquí dónde estaba? Estaba iso. Vale, por aí está a bandeirola. Agora, miño, eu penso que a bandeirola esta é a mesma que se mira, efectivamente, é a mesma que se mira dende outro lado. Uy. Cabrón. Bora. No te preocupes, pega un rodeo, pero vou ahora. Aquí pasou ben. Pargo. Vale. Queda un dos pequenos. ¿Dónde están? Ahí. Queda un dos pequenos e o grande. Vale. Vamos entón agora polo grande. Fille de puta. Que veña él. Uf, apretos de lume. Taca, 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 taca. Vale. Vale. Vale, agora sí, vamos a deixar por aquí. 3 de 7, 3 de 4. Penso que non me deixei ningún atrás. Agardo que non me deixara ningún atrás. Ah, que podo subir 2 niveis. Maravilla. Mañá continuamos. E miramos, a ver. Vou mirar a ver se hai alguén a quen facerlle unha raid. Ou se non vos quixaredes. Que fixen hai case 2 horas e media de directo. A ver. Horario... Vale, en principio non hai nada máis planeado. Así que... teredesme a min simplemente mañá ás 10 para continuar con Bulón. A ver, emitindo, se hai alguén... Non hai ninguén. Así que nada, vámoslo deixar... tempo en emisión, 32 minutos. Isto quedou pillado. Hostia, petou o bot. Onte ás 10. Bueno, non onte, sí, foi onte. Claro, todo ben. Vale, pois vámoslo deixar por aquí. Así que nada, vémonos mañá ás 10. Moitas grazas a todos por estar aquí un anaquiño comigo. Graciñas tamén aos patrons, a Morcego e a Fala polo apoio. E iso, vémonos mañá. Así que xa sabedes, sede felices, portedevos ben e esas cousas que se din. Eica.